Moi boas, María. Hola, Marina. Hoxe teño entre as miñas mans un libro que leva o nome dun animaliño moi simpático que creo que a todos nos cae ben. E ademais, a min gústame porque tamén me parece un animal moi bonito. E que ten unha relación con todo que vamos a falar de... O sea, que tes nas mans un koala. Vale. Vamos a decir a verdade, teñas nas mans un koala. Pois o koala de Daniel Ugarte. Daniel Ugarte é un rapaz que leva xa unha década traballando en Bruxelas e supoño que iso tamén lle fixo o mellor pensar a visión desde fora, non? Entón, neste caso, o protagonista é un rapaz galés que ven, trasládase a Galicia coa súa familia para traballar como profesor de inglés nun colexio privado daqui de Santiago. Ah, entón está ambientada aquí en Santiago. Efectivamente. Entón, vai ser testemunha pois, dun feito así un pouco extraño e é que aparece un koala nun sitio onde están plantados eucaliptos, pero que antigamente era unha carballeira, non? E a partir de aí, pois, el vai lle dando esa visión. El, en parte, é unha parodia sobre a opinión e a relación que temos os galegos e as galegas pois, coa lingua, coa nosa cultura e con todo, pero el quería darlle o punto de vista de alguén de fora. Entón, digamos que a partir de aí vaise desenvolvendo a trama. Aparece un koala no medio dun eucaliptal. E a partir de aí vai a trama. Desenvolvese toda... Hai que decir tamén que de cada un dos libros que se vendan do koala, Daniel destina un euro para unhas brigadas que pertencen a Verde Gaia que se chaman brigadas, a ver se os sei decir, que son brigadas deseucaliptizadoras. É dicir, para sacar eucaliptos... Vámonos decir moito máis fácil, para quitar eucaliptos, efectivamente. Así que, bueno, é interesante, eu creo que a idea, a visión esa desde fora, porque ele é daqui, pero o levar a nos fora, pois, bueno, sempre ten... Eu teño que recoñecer que coñezo a Daniel e que temos mantido algunha conversa sobre eses temas en concreto, esa visión que temos... incluso os de aquí cando estamos aquí e os de aquí cando están fora. Entón, bueno, pareceme interesante. Pois, unha visión sobre nós, sobre Galicia, sobre todo, pero con un personaxe moi de fora, das antípodas de Galicia, sí. Con un koala... E con un galés. E con un galés. Bueno, o galés aínda se pode parecer un pouco... un pouco máis a nós, pero sí, para nada. Bueno, pois vamos entón a recomendar este libro que creo que pode lelo incluso desde adolescentes, son nenos que xa saben ler, que xa saben que xa entenden a lectura, bueno, e os máis pequeniños, pois o que podemos facer bueno, os maiores xa vai ser máis complicado, pero bueno, irlle explicando de que algo deso. Pois entón recomendámolo. Ademais xa ti tamén podes decir que xa comentaste que Daniel Ugarte tamén que o coñeces, podemos decir que vive fora e daqui, sí. Que escribe moi ben. Pois nada, non o perdan. Ademais, ten unha boa labor. Cada euro que... Cada libro que se venda destina un euro para cuidar a natureza en Galicia. Pois veña, non o perdan.